O Barbanza contará este ano con 6 obradoiros de emprego, 4 de carácter dual e 2 de garantía xuvenil para mozos desempregados menores de 30 anos. Precisamente un deles celebrarase en Rianxo, onde o delegado territorial da Xunta visitaba esta mañá as zonas nas que van actuar os alumnos dos 2 talleres con que contará o municipio. Entre estes 2 talleres, pois prácticamente son 32 desempregados que van ver 6 meses e 9 meses respectivamente pois aliviado a súa situación, a vez que conseguir unha formación a caída para, neste caso, pavimentación e no outro caso do sistema de garantía xuvenil, como decía antes, centrado nun tema moi importante como é o tratamento silvícola e forestal. Muros e Carnota compartirán tamén outro taller, o igual que Noia e Lousame, mentres que Ribeira e Porto do Son repetirán colaboración nunha nova edición do Taume. Pola súa banda, Boiro desenvolverá o outro dos obradoiros de garantía xuvenil. Mais dun 100 de alumnos beneficiaránse destes 6 obradoiros, que ao tempo que lle outorgan unha certificación profesional contribúen a mellorar os espazos e instalacións públicas dos distintos concellos. Un total de 1,4 millóns de euros no Barbanza, na posta en marcha de 6 obradoiros de emprego, onde a práctica totalidade dos concellos da comarca do Barbanza pois van a participar nesta modalidade de obradoiros de emprego, como dicía o alcalde, tanto de garantía xuvenil como da modalidade dual, e polo tanto pois eso, 108 persoas, 1,4 millóns de euros que van permitir pois que esas persoas se incorporen pois aos distintos programas que poñen en marcha os concellos en colaboración coa Xunta de Galicia, e a través dos cales pois se van a facer pois actuacións pois moi interesantes. A principal novidade é que os participantes nos obradoiros duais poderán combinar un contrato de formación e aprendizaxe durante 9 meses cun contrato en prácticas de como mínimo 3 meses máis nunha empresa do mesmo ámbito territorial e cunha actividade vinculada ás materias do obradoiro. O obxectivo é seguir mellorando o emprego nos concellos galegos, especialmente nos do rural, adaptando a oferta formativa ás súas demandas e necesidades de contratación.